A Xunta de Galicia destinará cos orzamentos do 2021 1 millón de euros para as melloras de saneamento en Vilanova e Cambados. Uns investimentos que, segundo o alcalde de Vilanova e expresidente da Mancomunidade do Salnés, son parte dun proxecto do ente comarcal para crear unha senda peonil entre ambas vilas. Dende a Mancomunidade valoran positivamente a creación da senda, pero advirten que non está nunha situación económica favorable para xestionar o proxecto. E é que facer ese traballo de expropiación ou de compra de terreos supón o adianto duns cartos por parte da Mancomunidade, supón investimento por parte da Mancomunidade, supón pagarlle máis horas pois, aos traballadores da Mancomunidade, porque ademais é un proxecto que se ten que realizar no plazo dun ano, e iso a Mancomunidade agora mesmo non o pode facer, porque, como ben sabe o señor Durán, temos unha importante débeda. Segundo a presidenta, en ningún momento a Xunta nin Augas de Galicia contaron co seu equipo para informalos sobre o proxecto. Houve unha xuntanza este ano, cando xa eu era presidenta da Mancomunidade, e non fomos convidados a esa xuntanza. Pero ademais é que nos consta que nesa xuntanza Augas de Galicia lle dixo: sodes vos, Vilanova e Cambados, que entendes que facervos cos terreos, non? A presidenta da Mancomunidade lembra ao alcalde vilanovés que a súa vila é a que máis debe da comarca e que non está en posición de exixir. E obviamente, con esta deuda tan importante que ten a Mancomunidade, da que é principalmente culpable o Concello de Vilanova, a Mancomunidade non pode nin adiantar cartos, nin poñer cartos, porque se estaría poñendo en peligro a viabilidade da Mancomunidade, que, como sabedes, que todos os servicios que prestamos requieren un custe moi importante que temos que pagar todos os concellos. E, obviamente, o principal concello deudor non pode exigir algo cando non está pagando. Ao non participar a Mancomunidade, a xestión da senda quedan máis nos concellos. Dende Vilanova xa anunciaron que rematarán a súa parte do proxecto, aínda que non participe o ente comarcal.